nada más. Categoría. Para fervenza do Salto do Coro, perto de Mondoñedo. Sitio, categoría. Costoume chegar, porque algún pensa, e isto vai con doble sentido, algún pensa que estas cousas son doadas, non son doadas. Houbo que andar da bondo, pero paga a pena, porque isto non ten domo, nin ideoloxías, nin nada, isto é un disfrutar de Galicia, mira, saludo, taca, chulada, Estamos a 3 de agosto, previsións no norte do sur de Galicia, 37 grados, para derreterse. Mirai no norte, debe de haber 22 grados, un nevoeiro, incluso chove un pouquiño, e vendo estas cousas, estes verdes, estas fentas, mira que fentas hai aquí. Isto é preservar a pureza do país. E hai que enseñalo, como ten que ser, non escondelo. Para preservar temos que pensar de outra maneira, non esconder as cousas. Isto é taca. Eu creo que se me entende. O que non me entenda, que pregunte. Verdad? Porque a un tamén lle gusta que lle pregunte. A veces te alegra cando hai xente que te felicita, que te ve pola calle, que di, gracias por este traballo que facedes, tal. E outras veces te chaman para dicirche que ti non queres a Galiza, que a Galiza, para preservala, non se pode difundir, que logo veñen invasións de turistas e hai xentes que non queren os turistas na Galiza. Eu non creo que teña tanta influencia como para atraer masivamente a nadie, pero sí para contar os outros. Isto non estou ben, mentalmente estou ben, pero digo porque algún escoitará. Sí. Repito, Salto do Coro, Mondoñedo, categoría. Isto é un sitio dos que hai que ir, porque se non vais aquí contarme estas maravillas. E me vou coas pedas por aí. Contarme se vos gusta. Hasta despois, grazas.